Os animais, como é sabido, teñen os seus sistemas de comunicación, pero ningún deles pode segmentarse en elementos, cousa que é precisamente unha propiedade esencial da lingua humana. O elemento máis pequeno da fala humana é un fonema, o que normalmente se transcribe na escritura por unha letra, e non ten significado ningún. A maior parte das linguas teñen entre 20 e 30 fonemas. Coa combinación deste número limitado de fonemas, segundo unhas certas regras, fórmanse infinitas palabras, estas sí, cun significado. Cada palabra é un símbolo convencional. O concepto casa nomeámolo coa palabra casa, pero poderíamos nomealo doutra maneira. De feito, os latinos a casa chamábanlle domus, os gregos oikos e os ingleses chamanlle house, porque cada lingua codificou estes símbolos de maneira diferente. Ademais, as palabras son á súa vez combinables conforme a unhas certas regras gramaticais para formar proposicións de significado máis complexo, pero tamén analizable. Por ser analizable en unidades discretas, fonemas, morfemas, lexemas, proposicións, é polo que dicimos que a linguaxe humana é articulada. Unha lingua, aínda que aprendemos de maneira tan doada, é un instrumento dunha complexidade extraordinaria, pero tamén dunha potencialidade asombrosa, pois permite falar absolutamente de todo, incluso de si mesma. Permite mesmo o feito paradoxal de que poidamos emitir mensaxes falsas, ou sexa, mentiras. Ningunha das linguaxes animais ten a cualidade de ser articulada, ou sexa, ningunha é, como a humana, descompoñible en elementos discretos e combinables, de maneira infinita. Tampouco ten ningunha linguaxe animal a posibilidade de atribuir de maneira convencional un significado a un berro ou a unha combinación de berros. Un cabalo da Bretaña rincha igual que un cabalo galego, e un cabalo de hai 2000 anos rinchaba como un cabalo doxe. Os comportamentos comunicativos entre os animais son transmitidos biolóxicamente de pais a fillos, e aínda que poida haber unha certa aprendizaxe, non varía dun tempo para outro, nin dun lugar para outro. En cambio, a linguaxe humana, aínda que ten tamén unha componente biolóxica, é principalmente un feito social e cultural. A capacidade coa que nacemos de ser falantes, desenvolvémola dentro dun grupo social que ten unha cultura propia e dinámica. Por iso, o noso sistema de comunicación, baseado principalmente en símbolos convencionais, como queda dito, muda dunhas terras para outras e duns tempos para outros. Ben falado! O macho da vaca é o... Vai, vai. Danse nos pexegueiros. Pexego. Sae pola cheminea da casa. Fume. Ves como sabes? Cruzadas. Vostedes saben que os elefantes teñen un sofisticado sistema de comunicación que lles permite mandar a quilómetros de distancia mensaxes que o oído humano non dá percibido. Pero un elefante non lle pode decir a outro: ráñame aí atrás, onde non me dá chegado a trompa. Ou: onte comín 4 kilos de mazás menos. Ou: caén me dera agora un par de maceiras para min. Iso podemos decir nós porque temos esta cousa tan simple e tan perfecta que é unha lingua. De vez en cando debemos pensar que magnífica ferramenta e que gran tesouro temos. Abur.